A clase política únese á dor de Cambados. Pedro Sánchez, a través do delegado do Goberno en Galicia, trasladoulle as súas condolencias aos familiares das vítimas. Quiero transmitir del presidente del Gobierno, de Pedro Sánchez, y del Gobierno de España el cariño y nuestro pésame con la alcaldesa de Cambados y en la alcaldesa con todos los vecinos de Cambados y con los familiares. Pesar tamén na Xunta, o seu delegado na provincia de Pontevedra aproveitou para recoñecer o traballo dos corpos de emerxencia dos barcos que colaboraron no operativo de onte. Agradecer toda a colaboración dos distintos corpos de seguridade do Estado, dos medios de emerxencias, dos propios armadores que estiveron tamén participando e que siguen aínda buscando a Guillermo. Na concentración desta mañá participaron tamén membros de todas as formacións con representación no Concello. Todos coinciden en que esta é unha traxedia que asola toda a vila. Como unha vecina máis deste pueblo, como cambadesa, estamos todos viviendo pues unos momentos creo que los más duros de la historia de aquí de Cambados. En veciños de Fefiñáns, de Triana, amigos, unha traxedia enorme, unha traxedia inmensa. Transmitirlles pues todo o noso pesar, as condolencias ás familias e desear pues que a persoa, o mariñeiro que está desaparecido, pues que poida aparecer canto antes. Un día tristísimo para Cambados. Eu, de feito, non sei, creo que nos últimos 30 anos non recordo unha traxedia deste calibre. Dor a que tamén se une o voceiro da oposición á localidade. Esta desgracia acaecida onte, a verdade é que nos ten a todos entristecidos. A Deputación de Pontevedra, pola súa banda, remitiu nun comunicado as súas condolencias ás familias dos mariñeiros falecidos. A presidenta Carmela Silva decidiu cancelar a súa axenda oficial porque, segundo apuntou, agora é o momento de estar coas víctimas. En Cambados, as bandeiras do Concello ondeaban xa esta mañá a media asta coa galega ataviada cun crespón negro. Na vila decretáronse 3 días de loito oficial. Ata medianoite do vindeiro sábado suspendéronse as actividades do Nadal e o alumeado das festas vai permanecer apagado.